Eu comecei a escrever en galego ao mesmo tempo que a falalo de forma continua, xeral, con todo o mundo, en calquer lugar, para calquer conversa ou para calquer función. Por volta dos meus 21 anos aproximadamente, tiña o bon exemplo da rectitude e do patriotismo de un profesor como don Ricardo Carballo Calero, que nos dera aulas na Universidade de Santiago de Compostela de Lingua e de Literatura Galega, e despois a esta idade, como dixen xa, tomei a decisión en firme de utilizar non para certas actividades académicas ou culturais a lingua de noso, senón absolutamente para calquera utilización. Ao pouco de emprender, de comezar a miña vida profesional como profesora de ensino medio a aquela altura, pois xa tamén estaba animada por encoraxar o uso do idioma nas miñas alumnas, máis tarde nos meus alumnos, e por generalizalo nunha institución que tan necesitada estaba de visibilidade para a lingua como era a escrita. E a partir de aí, pois xa todo o que levo escrito e publicado sobre lingua, sobre literatura, sobre cuestións sociolingüísticas, en fin, sobre Rosalía de Castro ou outros autores da literatura galega, pois foi unanimemente en galego, mesmo con interese tamén porque existisen traducións a outras linguas como existiron, mas sempre desde un orixinal galego.